Estamos aquí con Samuel Gundín, agora xa xogador de Primeira Regional. Noraboa por ese ascenso. Cal foi a clave para que este ano o Iberia subise? Pois moitas gracias, o primeiro de todo. Eu creo que o principal factor foi que somos un equipo, levámonos todos xeñal, xogamos moi ben ao fútbol, tiramos dos outros, así que nese sentido somos un gran equipo. O ano pasado petastes o pau, quedastes a nada. Cal foi o plus deste ano para conseguir o ascenso? Pois apretar un gol contra outro. Eu creo que todos sabíamos o que queríamos e fomos todos xuntos a por elo. Bueno, o regreso dun clásico a unha primeira moi dura e moi mariñana, cal é o objetivo? Ganalo, desde logo. Vamos ir por todo e que non se confíen. O sea, pensas máis alá da permanencia? Sí, por suposto, eu quero ganalo todo. Bueno, o importante con vos o ano pasado foi un renacer o chegada de Moro do Iberia, un proxecto agora a medio plazo, con chavales mozos, un Iberia a medio prazo. Sí, somos todos moi noviños, hai algún que xa ten anos, pero é bon para o equipo que alguén teña veteranía. Entonces, sí, ben, por ese sentido ben. Ahora que estás aquí no All-Star, disfrutando, adiántanos algunha fichaxe desas que ainda non saíse, que Moro terá algo preparado. A mí non me contan nada deso. Xogas elis. Sí, exacto, eu xogo. Bueno, favoritos quizáis na primeira esa do ano que ven, quen ves? Igual o Atlético Chantada ou o Ribadeo. O Ribadeo vai vir forte.